Alto estou, cor de ouro teño, por una risotada perdo que teño. É o ourizo. Alto vivo, mira me sente, se me río, quedo sen dente. Ourizo. É o ourizo. Alto me beso, con meu campeleso, se me río, quedo sen dentes. É ourizo. É ourizo. Unha cousa criada no monte, en xoita na casa e cómese sen taza. Castaña. Na castaña. Outono que te trae un demo no ventre. Uva mollada, non vale nada. Polo San Martiño peóns ao camión, polo San Amaro peóns ao fallado. San Migueliño das uvas maduras, moito me tardan e pouco me duran. Con castañas asadas e sardiñas salgadas non hai viña ruín. Flores no outono e fame no ano novo. Polo San Martiño faise castañas asadas e mosto. Agua de San Martiño, come pan e bebe viño. Castañas no Nadal, salen ben e pártense mal. Fíate das castañas asadas que se estopan, sairanche a cara. Polo San Miguel sabe que o ciño a mel. Outono chuvioso, ano copioso. San Martiño ten para ele e máis para o veciño. Despois de San Martiño ven o inverno de camiño. Cante de outono tendrás ou todo o ano. En setembro ou leva as pontes ou seca as fontes. A horta en outono mantén o seu dono. Castañas no cés e viño fan as delicias de San Martiño. Polo San Martiño da castaña.